Con respecto ás emendas da oposición en xeral, a que vai apoiadas, porque entendemos que inciden nas liñas principais das emendas da Alternativa Galega de Esquerda. En primeiro lugar, na definición dos arquivos como servizo público de calidade e de todos os elementos precisos para que sexan de calidade. En ningún momento vostedes no texto figura claramente expresado ese principio de servizo público. Non figura, porque no futuro seguramente vostedes entenderán que iso hai que privatizarlo. Nós tamén defendemos emendas que da oposición que falan da garantías do dereito de acceso. Vostede fala do dereito de acceso que figura amplamente recollido e nos dicimos que non. Ademais, vostedes ampáranse logo en que o van establecer regulamentariamente, establecerase o procedimento de acceso aos documentos. Entón, como di que vostede a lei recolle de forma clara ese dereito de acceso que debe quedar ben consignado na propia lei para que precisamente non quede o albur dun regulamento no que aquí nós non teremos control sobre o mesmo. Ni poderemos opinar ni falar. Vostedes o deixan para un regulamento posterior, todo o procedimento de acceso, e aí veremos claramente como explicitan vostedes os límites. E veremoslo claro, porque aquí xa está, xa figuran neste texto derivado da ponencia da comisión. Tamén, lóxicamente, imos apoiar todo aquilo que implica recoñecemento dos e das profesionais. Non me negan a vostedes que o texto resultante exclui en determinados lugares a obrigatoriedade de que estean os profesionais do sector representados con voz, participación e que podan decidir nas políticas que máis lles influen no día a día. E igualmente, non me poderán negar vostedes que non figura nada sobre unha memoria económica que nos consideramos necesaria para precisamente poder obedecer, para que a lei teña sentido, teña viabilidade, podamos saber que efectivamente poderíamos exigir a Xunta de Galicia despois que cumpla co que ponga a lei, porque figura unha memoria que di que ten que disponer plurianualmente unha serie de investimentos, e non, por exemplo, que fixo este ano, conxelar as partidas ou recortar. Por tanto, sí que estamos de acordo que é unha lei necesaria, pero non na liña na que vostedes a debuxaban. Por certo, cando nos di que nos remite un enfoque modernista, home, nos remite a fines do século XIX, e polo tanto, nos entendemos que estamos no século XXI, e as palabras teñen o significado que teñen. Nos entendemos que modernista e postmodernista pois non nos valen. E falar as veces de enfoque moderno, cando nos cargamos dereitos de cidadanía, pois ese é o perigo que está detrás deste proxecto de lei. E polo tanto, nos reafirmámonos en que, se vostedes, lóxicamente, non van a aceptar absolutamente nada do que dicimos en cuestión de servizo público de calidade, en cuestión da memoria económica, en cuestión de que figure o principio xeral de transparencia, accesibilidade, igualdade, vostedes digo algo que xa figura por aí, pero non, debe contar nunha lei. Se regula, a lei regula o acceso aos arquivos, pois debe figurar que como principio xeral desa lei estarán a transparencia da que vostedes tanto utilizan como un mantra, como un totem da súa política, pois teñen que figurar, lóxicamente, a accesibilidade, teñen que figurar a igualdade, teñen que figurar outros principios que nos propoñemos na nosa emenda número 2. E, polo tanto, insistimos, nos seguiremos coa valoración eivada, é dicir, entendemos a necesidade, pero non podemos, lóxicamente, apoiala con iso sí, porque non cumpre con ninguna das necesidades para mellorar un texto que xa chegou eivado. Nada máis e moi moito. Gracias, señor.